a enfermos que o necesitaban e que morreron polo camiño. ¿Qué criterios médicos justifican eso, señor Feijó? É moi fácil de contestar. E, polo outro lado, a credibilidade. E que credibilidade van a ter vostedes, falando de rigor e seriedade, frente aos médicos? Os que dan a cara frente aos enfermos, os que dan a cara frente aos familiares dos enfermos, que credibilidade van a ter vostedes frente a uns enfermos que loitaron pola súa vida e que, en canto conseguiron o seu objetivo, cesaron as movilizacións. Dende abril de 2015, neste país pasa o que tiña que pasar dende o principio, que se un médico especialista prescribe un tratamento, este chega axilmente ao enfermo, señor Feijó. Eso era o que se ven pedindo dende fai máis de ano e medio. Tan simple como eso. E vostedes sempre o negaron, ata o último momento. Fixeron oídos sordos, mostraron insensibilidade e desprecio. Unos días antes de que se aprobase ese plan nacional, vostedes quedaron aquí como os campeóns da austeridade, máis papistas que o Papa. E votaron en contra do que días despois aprobou o Ministerio de Sanidade, o Plan Nacional, que asume as reivindicacións dos enfermos. Simplemente algo tan sinxelo como que cheguen os tratamentos ás persoas cando os necesitan. Señor Feijó, para facer políticas xustas é imprescindible saber poñerse na pel das persoas que sufren, e vostede non sabe poñerse na súa pel. Ve cifras e non ve persoas. Por iso dixo que por tres casos non se pode dubidar de que detrás estén os recortes. Por iso fala con ese desprecio. E o Partido Popular fala, como antes escoitamos tamén o señor conselleiro, e escoitamos nunha entrevista que di que probablemente eses enfermos que morreron tamén morrerían se se lles dira antes o tratamento. Señor conselleiro, eso nunca poderemos comprobalo, desgraciadamente. Nin os seus familiares, eu non sei se entenden o duro que é pensar aos familiares, pensar nesto, que puideron salvarse se se les chega a dar a tempo o tratamento. E por último, onde escoitamos do voceiro do Partido Popular comparar a plataforma de afectados da hepatite C con Manos Limpia, a festival da indignidade total neste Parlamento. Moitas gracias.